boas tardes, Michel. Supoño que unha derrota difícil de digerir porque quizás o equipo hoxe non estivo moi incisivo en ataque, non sei como viches o partido, a verdade é que o Ourense estivo moi sólido e non poidestes arrancar puntos hoxe de hoy. Bueno, pues penso que o partido penso que custounos entrar ben ata, daí o gol deles, penso que hasta o minuto máis menos, minuto 20, pues custounos asustar, sobre todo o xogo deles por fora, por cambio lateral. Si penso que do 20 ata o final do primeiro tempo, ata que chega o 2-0, penso que nese tramo estivemos mellor, tivemos, polo menos, o control do balón. Si que é certo que chegábamos ata 3 cuartos e logo costábamos, cambiar de ritmo, acelerar, para amenazar máis, pero penso que no concepto xeral que estivemos mellor nese tramo de partido. Ao final, o resultado penso que reflexa un partido, creo que en fase igualado, que como están eles e como estamos nós agora. Michel, foi moi difícil de tapar e defender esa banda esquerda do Ourense, a dereita do Compostela, verdade? Sí, costábamos, sobre todo, chegar ás axudas, éramos quen de chegar a esa primeira presión, pero logo eles, movían rápido o balón, nos facían superioridade, nos costaba chegar. Penso que, como digo, que nese tramo de partido que estivemos mellor, que conseguimos axustarnos, pero non fomos quen de meter un gol que el primeiro para empatar e despois que nos meterán no partido, aí o resultado. E Mister, coa derrota do Guijuelo, o playoff segue a mesma distancia, segue sendo obxectivo, supoño, pero como ves de cara ao que resta de temporada? O obxectivo xa o dixen esta semana, que o noso é meternos en playoff. Ao final, os resultados de hoxe nese aspecto non nos perxudican, pero temos que saber que ninguén vai a facer o noso traballo e que necesitamos gañar partidos. Para a semana regreso o Boquete contra o Fabril, como afrontas ese partido, como ves el rival complicado e outro de Rivalero, además? Agora toca corrixir errores deste partido e xa teremos tempo a pensar